políticas do cargo de deputado provincial con la aldade o rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Xuro, con a miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de diputada provincial con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e o Estatuto de Autonomía. Somos un partido con vocación de servicio público e de goberno que dirixiu esta institución durante 32 anos, pero que tamén atendeu a todos os cidadáns da provincia desde a oposición nos dous derradeiros mandatos. Presentámonos con toda a humildade, cun proxecto transversal e global para a provincia de Pontevedra, baseado e centrado nos 61 concellos, que para nós son o eixo de todo e as administracións que outorgan todo o sentido á Deputación de Pontevedra. Os concellos son a alma desta institución e a eles e por eles dirixiremos toda a nosa acción de goberno. Votos a favor do candidato do Partido Popular. 14. Queda proclamado presidente Luis López Diéguez. Pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de presidente provincial con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Asumo a presidencia da Deputación de Pontevedra como unha grandísima honra e co máximo orgullo, pero tamén con absoluta humildade e con toda a responsabilidade para estar á altura do que precisan os 61 concellos da provincia, os 943.000 cidadáns que residen na mesma. Unha acción de goberno pensada para os concellos e polos concellos. A Deputación de Pontevedra é o concello de concellos, a casa de todos os concellos e a eles nos debemos. E por elo, unha das moitas cuestións que queremos mudar é a cercanía con todas as administracións locais da provincia de Pontevedra. Polo que teño a ben e intención de visitar absolutamente todos os concellos por 61 no prazo máis curto que me permitan, lóxicamente, as obrigas do cargo e que afirme intención de facelo nos 6 primeiros meses de mandato. Non vimos cun ánimo previsionista, pero tampouco imos aceptar con total lealdade políticas e decisións contrarias por nosos principios. Hoxe comeza un futuro esperanzador e agardo que o percorramos entre todos. Vémonos na provincia. Moitas gracias.